Ben, son as 7:25, ali en Galicia, agora menos aquí na miña illa. A xente usualmente conecta entre -25 e -4 e direi aceptando a xente, pero mentras tanto vou facer o mesmo discurso. Sinto moito que fixen durante as últimas xornadas, a segunda e a primeira, porque se hai xente que non acudiu antes, acerca da estructura das charlas. En primeiro lugar, chámome Andrés Crespo, debería aparecer aquí no meu nome, na miña imaxe. Son un dos colaboradores de Investigal. Veredes que ao entrar silencio a todo o mundo e só deixarei falar aos poñentes no momento adecuado. Para que isto non se converta nun rebumbio de xente a falar entre eles. Todos os poñentes darán as charlas e despois de que todos eles haxan dado as charlas, darei paso á rolda de preguntas. Para iso tedes o chat. Hai xente que ten dificultades para ver o chat, pero anda aí, funciona. Se non, o meu email é andres.crespo.vieira, con v como marisco, @gmail.com. Enviade máis preguntas por aí, e se sodes tímidos, pois podo facelas por vos. Aínda que as preguntas seguirán pola orden que son feitas, e vexo que hai dúas preguntas que van máis ou menos no mesmo sentido ou para o mesmo conferenciante, pois fareinas á vez, ou darei paso a xente á vez, admitindo xente. Por último, para calqueira cousa, feedback ou preguntas, temos unha enquisa que estou colgando repetidamente no chat, porque a medida que vai entrando a xente poden acceder. Entón, se queredes, ao final das charlas ou cando queirades, podedes aí o feedback e decides que vos gustaría que mellorásemos para a seguinte vez. Ben, agora que as normas están máis ou menos explicadas, quería falar un pouco de Investigal, que a nosa asociación comezou moi xove, comezou ano pasado, coa intención de intentar defender a investigación pública en Galicia e os investigadores galegos en particular. E na nosa asociación temos diferentes grupos de traballo, como medios, divulgación e igualdade, xénero e conciliación, e o noso grupo de traballo, no que traballo eu, son o grupo de mobilidade internacional, que está formado pola xente que está exiliada ou está a traballar no estranxeiro. Temos actualmente un grupo de 7 persoas, temos xente en Francia, en Alemania, en Reino Unido, en Estados Unidos, en Noruega. O que intentamos facer é facer unha especie de rede para a xente que teña que facer un postdoc, unha estancia predoctoral, ou simplemente teña que irse a buscar o pan ao estranxeiro, pois teña a unha rede informal a que acudir acerca de pois todo tipo de cousas entre consellos profesionais como do día a día. E ás veces pois facemos este tipo de actividades de divulgación, e a nosa intención con estas xornadas é demostrar que a xente que fai un estudo de posgrao, como un máster ou un doutoramento, non son que é útil para a vida académica, para seguir, pois, ser profesor da universidade, senón tamén pode ser útil para atopar traballo na empresa privada. Entón, o que buscamos son conferenciantes que fixeran estudios de posgrado, doutoramento en Galicia e que despois buscasen traballo na privada por diferentes motivos. Tamén contamos ás veces con presencia do punto de vista das privadas. Tivemos, por exemplo, o Clúster Biotecnolóxico Bioga a semana pasada explicando que é o que buscan as empresas. Intentamos ter ese punto de vista. E obviamente, como pasou con Miguel Vieito a semana pasada, ás veces, pois, podes dar, aquí non censuramos a ninguén, dar unha visión bastante negativa dos estudos de posgrado, se serviron ou non serviron. Nós queremos ser o máis objetivos posibles, así que deixamos paso a calquera opinión. Ben, non quero estenderme máis, vou ir aceptando a xente a medida que se incorpore, porque somos ser bastante tardóns e xeralmente a xente conecta bastante tarde, pouco para forrárseme e escoitarme outra vez. Vou a dar o meu agradecimento aos speakers que teño aquí, aos falantes. Sinto o inglés, que llevo aquí moitos anos. Vou dar paso ao primeiro hai xente para o grupo. Dou paso a primeira conferenciante, que é Tamara Delgado, doutora en procesado de materiales con láser e traballa no Centro Tecnolóxico AIMEN dende o 2017. Tamara, son todos
última Bueno, cousa antes de poñerme en mute, está a gravar as xornadas porque a xente pedíronmo que moita xente non pode velas e probablemente sexan colgadas na nosa web en Investigal, que estades avisados, non fai ninguna parvada que estades saindo na tele. tomamos nota. Bueno, espero que me escuchéis bien. Buenas tardes a todos. Y bueno, quiero empezar dando las gracias pues, a Investigal y pues, en concreto a Andrés y a su grupo por organizar este tipo de eventos, porque la verdad pues creo que son muy útiles y espero que sirvan de ayuda y además me parecen muy interesantes. Entonces, bien, como ha dicho Andrés, yo soy Tamara, soy doctora en física y en concreto pues hice mi tesis doctoral en el procesado de materiales con láser. Tengo la suerte de poder seguir trabajando pues, en el mismo campo de investigación a día de hoy. Estoy en el Centro Tecnológico AIMEN. En concreto trabajo pues, en el grupo de microprocesado láser. Hoy además nos acompaña el coordinador del grupo, que es Ambras. Él creo que es el último ponente de la jornada de hoy, así que pues ya él presentará en detalle el centro y demás. Así que yo voy a hablar pues de mi experiencia, que es lo que me han dicho desde Investigar que tengo que hacer. Os voy a contar un poco mi experiencia, espero que sirva de ayuda para la gente que nos está pues, escuchando hoy. Y nada, vamos a ver, quería empezar pues respondiendo a la pregunta que da título a estas jornadas, que dice que si hay vida fuera de la universidad cuando tú haces un doctorado. Bueno, la respuesta obviamente es sí, y o sea, aquí hay varios ejemplos, ¿no? de ello. Entonces, para aquellos que pues están, no sé, en el último grado, o sea, en el último curso, ¿no? de su grado o en un máster y se están planteando, tienen la duda, ¿no? ¿Hago un doctorado? ¿No lo hago? Bueno, pues yo estaba igual. Yo no tenía nada claro si meterme en este jardín. Y bueno, ¿qué hice? Pues en el último año de mi carrera, yo hice física en la Universidad de Santiago de Compostela, pues pedí una beca para trabajar con uno de los grupos de investigación de la facultad. No sé si conocéis estas becas, pero son las becas de colaboración del Ministerio de Educación, ¿vale? Son nacionales y son eso, para estudiantes que están o bien en el último año de la carrera o que están haciendo un máster y tienen como, ¿no? como ese gusanillo de voy a ver si me gusta el tema de la investigación. Entonces lo que haces es eso, trabajar durante un curso académico con uno de los grupos de investigación de tu universidad. Yo, pues en concreto, estuve trabajando con el grupo de Maite Flores en la Facultad de Óptica en Santiago y eso, empecé a trabajar un poco, a ver un poco cómo era un laboratorio y a meterme en el mundo del procesado de materiales con láser. Así que como me gustó, pues dije, pues vamos a seguir. Así que el siguiente paso, ¿cuál sería? Pues pedirte una beca predoctoral. Yo creo que todos conocemos la FPI, la FPU, ese sería el siguiente paso, porque cuando estás ahí, como va a haber días durillos, pues aparte de que te tiene que gustar mucho en lo que estés trabajando, en lo que estés investigando, pues si tienes esa ayuda económica, ¿no? que te da la beca y que además ahora, hace tiempo creo que no, pero ahora cuando tú tienes una de estas becas estás cotizando y eso también es muy importante, pues está genial, ¿no? En mi caso, pues bueno, no hubo suerte. En este caso no conseguí la beca. Pero bueno, sí que hubo suerte en que el grupo en el que yo trabajaba pues tenía varios proyectos y pudieron hacerme así pequeños contratos. Entonces yo sí tenía ese apoyo económico mientras estaba haciendo la tesis y bueno, eso ayuda. Y vale, es muy importante también y me parece como
muy relevante para la formación del doctor durante la etapa que estás trabajando en tu tesis y demás, pues hacer alguna estancia en el extranjero. Mucha gente aprovecha precisamente pues, el siguiente paso, ¿no? Que es el postdoc para irse fuera. Eso, un momento para crecer como persona y también desde el punto de vista profesional, ¿no? Yo no quería irme fuera, o sea que también todos somos libres de no querer, ¿no? Y pues no me metí en ese jardín de las becas postdoctorales, pero para aquellos que quieran vivir esa experiencia, ¿no? De irse fuera en esa etapa postdoctoral, que también es muy interesante, pues la Xunta tiene, por ejemplo, unas becas postdoctorales para estar, creo que son 2 años fuera y el siguiente ya sería de retorno a una universidad gallega, ¿no? Muy interesante eso también. Pero bueno, eso, en mi caso yo no quería irme fuera, quería quedarme aquí y como todos sabemos, continuar en la universidad es muy complicado y sobre todo si no te vas fuera en unos años de postdoc. Así que surgió la alternativa de los centros tecnológicos y en este caso, bueno, en mi caso fue el Centro Tecnológico AIMEN, ¿no? Entonces, el primer día de estas jornadas, uno de mis compañeros de trabajo también, que creo que también nos acompaña, Francisco Gontaz, pues decía que efectivamente los centros tecnológicos igual son los grandes desconocidos. Digamos que están como a medio camino, ¿no? Entre la universidad y la empresa privada en cuanto a la investigación que se puede hacer en un centro tecnológico. Porque es verdad que en la universidad, ¿no? Tú puedes hacer un tipo de investigación más básica, más eso, desde cero, ¿no? En la empresa obviamente no. Y en el centro tecnológico, bueno, pues estamos ahí a medio camino, ¿no? Entonces, para mí, pues fue la alternativa que toqué, ¿no? A la puerta a la que llamé. Y además, existen también, creo que se comentó en alguna de las jornadas, unas becas muy interesantes, que son las becas Torres Quevedo, que son precisamente para, pues como promover la contratación por parte de empresas o de centros tecnológicos, la contratación de doctores. Y cuando yo llegué a IMEN, pues precisamente solicitamos una de estas becas, una Torres Quevedo, y eso lo que te facilita, por ejemplo, es que, pues como se me aceptó la beca, ¿no? En ese caso sí que conseguí la Torres Quevedo, pues desde ese momento yo ya pasé a tener un contrato indefinido en AIMEN. Eso, la beca es durante 3 años, si no me equivoco, son 3 años la beca. Y bueno, pues está muy bien para eso, para precisamente fomentar, ¿no? La contratación de doctores por parte de centros tecnológicos o de empresas. Y pues llevo en AIMEN, como decía Andrés, desde 2017 y continúo eso, trabajando en lo que a mí me gusta, así que me considero una gran afortunada, vamos. Y entonces, para aquellos que están dudando, que muchas veces, claro, siempre nos cuentan, buf, es que la investigación, es que eso es súper inestable, ¿sabes? Es verdad, si tú intentas quedarte en la universidad, pues hombre, no va a ser un camino muy estable. Pero hay otras alternativas y entonces entiendo que un poco estas jornadas van de eso, ¿no? De hablar de esas alternativas. Y vale, está la empresa y están los centros tecnológicos y eso es bueno, lo que yo os quería contar porque es mi experiencia. Y creo que más o menos he tocado como las distintas etapas, un poco en base a lo que a mí me pasó, ¿no? Y, y nada más, creo que con eso estaría todo por mi parte. Pois moitísimas gracias, Tamara. Preguntaremosche ao final da rolda de preguntas. Ok. Vamos de seguido coa seguinte conferenciante, Elena.
Elena Santillán, veterinaria e traballadora nunha empresa de terapia xénica no estranxeiro, en Ámsterdam. Así que, Hola. boas, son todos teus. Moitas gracias. Pois moitas gracias pola invitación. Vou intentar falar en galego, non o falo moito, ou non o falo nada, pero é unha lingua moi bonita e vou polo menos intentalo. Pois, como dixo Andrés, sou veterinaria, estudiei veterinaria na Universidade de Santiago de Compostela, no campus de Lugo, a cidade mellor conectada de Galicia. Estudei ali 5 anos, fixen un ano de Erasmus na Universidade do Porto, estudei veterinaria porque gustabanme moitos os animais. Eu pensaba que iso era suficiente para querer ser veterinario, pero durante os meus estudos descubrí que gustábame moito a teoría, tamén gustábame as prácticas, pero non me veía dedicándome á profesión no futuro, traballando en clínicas de pequenos animais, de grandes animais ou en matadouros, moitísimo menos en matadouros. De feito, moitos dos meus compañeiros fixeron prácticas no verán, todos os veráns facían prácticas sobre todo en clínicas de pequenos animais, pero non me interesaba e nunca fixe prácticas non remuneradas no verán como para complementar a miña formación. De feito, tiña clarísimo que o que quería facer era traballar no laboratorio, traballar analizando datos, gustábame a microbioloxía, a xenética, a parasitoloxía, todas as prácticas que eran máis no laboratorio que no hospital, ou que na clínica, ou que nas granxas. Entón decidín que quería facer un máster. Como tiña a experiencia do Erasmus, que aínda que foi en Portugal, non é moi lonxe, pero quería facer un máster e quería ir a facer un máster no estranxeiro. Aprender máis dedicado a bioloxía, a biotecnoloxía, facer un pouco un cambio de ámbito. Neste proceso, acabei veterinaria en 5 anos, pero normalmente a última asignatura que se fai son as estadías, normalmente se fan en verán. Entón, eu fixe no último verán, fixen as estadías e só me deron o título en outubro. Eu quería empezar un máster en setembro, pero non tiña o título todavía, por lo tanto non podía comezar. Entón, o que fixen, pois, volvín á casa de miña mãe, estuve recolectando toda a documentación para comenzar un máster no estranxeiro no período de febreiro. Entre outras cosas, tive que facer un examen de inglés, facer toda a traducción xurada de todas as miñas notas da carreira, do título. Unha das cousas que tiñen que aportar foi unha carta de recomendación de algúns profesores que me tiveran dado asignaturas na carreira. E a primeira persoa na que pensei foi a profesora que me deu xenética, que foi a asignatura que máis me gustou da carreira. Entón, un día estaba aí na Coruña, onde vin ver a miña nai, é que tamén mezclo con portugués. Foi pasar a tarde a Lugo a falar coa profesora de xenética, a contarlle o que eu tiña pensado, o que necesitaba dela. A verdad que pasei ali no seu despacho 3 horas, é unha persona increíble, que gostalle moito enseñar, gostalle moito a investigación, ten un don de xente increíble, está apasionada por o seu traballo e faloume do laboratorio de peixe cebra que estaban comezando na universidade, que estaban comezando a facer investigación utilizando o peixe cebra como organismo modelo para oncoloxía, para farmacoloxía, para estudios de toxicidade. Eso tamén interesoume moito. Pero naquele momento só me levei a carta de recomendación para o máster. Apliquei a solicitei moitos másters no estranxeiro, pero ao final só me aceptaron en un, porque era un cambio tamén drástico de carreira, entón moitas veces teñen preferencia xente que viene de bioloxía ou que viene de biotecnoloxía directamente, e só me aceptaron en un, que me mandaron a carta a finales de xaneiro, era para comezar en febreiro. Pareceume un pouco precipitado e o que decidín foi facer o que a miña profesora de xenética me había dado a oportunidade se quería ir para facer unha tesis de licenciatura. Entón, pois, volvín para Lugo outros 6 meses a facer a tesis de licenciatura.
Durante ese período estuve moitísimo no laboratorio, aprendei moito, tamén viñeron estudantes do grau de licenciatura en bioloxía, de licenciatura, non, de grau, en bioloxía, a facer o traballo de fin de grau. Gostoume moito o ambiente era moi bo, aprendi moitas técnicas, leí moita literatura, gostoume moito. Unha das cousas que fixen tamén foi un proxecto que estaba pagado por unha empresa externa no que a Universidade de Santiago de Compostela ofrecía os seus servizos. Entón, unha das posibilidades que me ofrecei a profesora de xenética foi facer a tesis en cancro, tamén no uso de nanopartículas para administrar fármacos en peixes modelo de cancro, pero á vez, como eu non tiña nota para pedir unha beca ou unha FPU ou ningún tipo de beca, non saquei a carreira en 5 anos, pero non tiña boas notas, nin me plantexei nunca pedilo. Unha das opcións era facer o traballo do contrato e a vez facer a tesis. En principio, ese era o plan, pero o que aconteceu é que naquel momento era un momento de transición entre a licenciatura e o grado. Entón, naquel momento, a licenciatura non se consideraba suficiente para hacer un doutorado, necesitabas un máster. Entón, o que fixen foi un máster na Universidade da Coruña en bioloxía celular e xenética, semipresencial, mentras que estaba en Lugo facendo o que eu pensaba que iba a ser os primeiros experimentos da miña tese, que aínda non estaba matriculada. O que aconteceu é que durante o doutoramento ou durante o máster cambiaron as normas e a licenciatura xa era suficiente para acceder ao programa de doutorado. Pero tamén nese período algo cambiou na miña cabeza, xa non estaba tan convencida de facer a tesis e a vez facer este contrato con unha empresa externa para pagar a miña vida. E tamén non estaba tan segura de querer seguir pasando 5 anos en Lugo. Entón, vin as becas Leonardo da Vinci, isto xa foi cando acabei o máster da Universidade da Coruña, e pedín as becas de Leonardo da Vinci, que foi para mí a clave, e tamén escoitei moitísima xente que despois coñecín, foi a clave para abrir as portas ao estranxeiro. Entón, son competitivas, pero há un 20% das plazas que se deixan para as persoas que fan eles o contacto coa empresa coa que queren facer as prácticas. Eu tiña interés en unha empresa en particular que era moi pequena, que estaba na Universidade era unha spin-off da Universidade de Leiden en Holanda, porque tiña moitas publicacións con pecebra e con cáncer e con toxicidade, era un pouco unha continuación ao que xa estaba facendo. Entón, fui para Holanda coa idea de ir 6 meses. Son unhas becas Leonardo, te dan 500 euros ao mes, non é moito, nada para vivir en Holanda, pero é unha axuda. Depende do país ao que vayas tamén pode ser. Que pasou? Que cando pasaron os 6 meses, a empresa había pedido un proxecto europeo xunto con outras universidades e outras empresas pequenas para 15 prazas de estudiantes de doutorado. Entón, habían pedido moitos proxectos e normalmente moitos non se dan, pero este se deu e se resolveu cando eu estaba acabando as miñas prácticas. Entón, dixeronme, estamos moi contentos contigo, por suposto, se te queres quedar, un proxecto para aplicar unha tecnoloxía nova, de secuenciación nova, para facer xenómica en acuicultura. Realmente non me interesaba moito a acuicultura, non fixen a tesis na miña pasión, pero eran técnicas que se poden utilizar en todos os campos da investigación e pareceume unha boa oportunidade de aprender técnicas novas que eran a especialidade da empresa. Entón, quedeime.
Además, era un proxecto europeo, iba a ter moitos compañeiros, coñecín a moita xente, coñecín moitos departamentos, tuve a oportunidade de ir pasar semanas a Francia, a República Checa, a Noruega, a España, a Alemania. Foi unha experiencia moi enriquecedora, que non a houbera tenido en Lugo. A ver, había moita colaboración, pero coa Universidade de Santiago, no campus de Santiago, ir a Santiago era sair casi da zona de confort, non tiña nada que ver a experiencia. Entón aceptei o fixen, a beca era 3 anos, 2 anos menos que o que normalmente un doutoramento en España, pero non había requisito de nota, o requisito era que non tiveras vivido no país no que ibas a facer a tesis máis de 1 ano ou 6 meses, e que tiveras un máster, creo que con unha que hubieras terminado un máster como máximo 2 anos antes. Era o caso, gracias que fixen o máster, que ao final non o necesitaba para facer o doutoramento en España, pero se non o tivera feito non había podido facer os estudos de doutoramento, porque xa o tempo que estuve en Lugo facendo a tesina e despois ampliei o tempo, iso foi 1 ano e medio, xa pasaron 2 anos desde que acabei a licenciatura. Por tanto, o doutorado, coñecín a moita xente, todo o mundo era o seu soño facer o doutorado, estaban encantados co seu tema de doutorado, era o traballo que estaban buscando. Para min foi un pouco distinto. Para min foi unha oportunidade de ampliar a estadía nunha empresa na que estaba contenta. Para min foi un traballo, en realidade. Eu non estaba especialmente buscando facer un doutorado porque tampouco sabía cuáles eran as ventaxas de hacer un doutorado. Eu estaba buscando un traballo. O que pensaba era quedarme xa en Holanda e buscar un traballo. Pero surxiu isto, non foi paixón que me moveu, non foi a acuicultura que me moveu, foi que eran unhas condiciones moi boas, tiña a oportunidade de aprender, pois iso. Para min foi un proxecto novo. Non me importaba moito que ao final me fosen a dar un título ou non. Que pasou depois? Pois, como fixen a tesis nunha empresa, despois de presentar a tesis, eles estaban moi contentos comigo. Durante todo o período da tesis non estuve involucrada só na miña tesis, senón que tamén estaba involucrada nos proxectos da empresa. De feito, durante a maioría do tempo estuve máis involucrada nos proxectos da empresa que na miña tesis, e ao final foi un pouco estresante, porque tiñan que acabar, ese proceso durou casi un ano e medio, que estive traballando a tempo parcial na empresa e acabando a tesis, pero finalmente acabei un pouquiño antes de que nacera a Investigal. E nada, a empresa estaba contenta comigo, había aprendido moitísimo, tiña contacto con todos os clientes e me fixeron un contrato permanente. A maioría dos meus compañeiros da tese, porque éramos 15 estudantes de doutorado en moitos países de Europa, a maioría fixeron un postdoc, que é o que dixeches que era o seguinte paso natural ao doutorado, un postdoctorado. Para min o seguinte paso era buscar un traballo. Non quería, nunca tive, se pode ter, pero nunca tive a aspiración de quedarme na academia. De feito, tampouco tive, por exemplo, durante o doutoramento experiencia dando clase ou algo así. Era recibir, iba a cursos, facía moitas estancias, pero non di clases, porque é unha empresa privada, unha empresa spin-off da universidade, pero unha empresa privada. Moitos compañeiros fixeron un postdoc, pero eu quedeime na empresa, estaba contenta de que me quixeran e quedeime.
Tamén durante o período, teño que dicir, porque eu estaba na empresa privada, pero estaba matriculada en Noruega. Fui ali a hacer algúns cursos, e durante os cursos tamén coñecín, por exemplo, unha persoa que estaba facendo o doutorado, que se había escrito el o seu proxecto, era veterinario e durante a súa práctica na consulta onde el traballaba, con casos clínicos, fixo unha tesis sobre estudios de prevalencia de, non me acordo que parásito, pero quero dicir que fixo o doutorado sen tese tamén, senón como utilizando datos que recolleu durante a súa práctica laboral. Tamén coñezo outros casos de xente que fixo a tesis desa maneira, sen financiación propia, pero utilizando datos do seu traballo. E que fixo a tesis porque veía que podía ser útil para el ou para ela no futuro ter ese título. Seguí traballando na empresa con un contrato permanente, pero aburrirme un pouco, era unha empresa pequena, non podía xa cambiar de departamento porque non había tal cousa como departamento, non podía aumentar responsabilidades porque non había outro posto para eso, era unha empresa pequena de 6 persoas. Entón busquei traballo. Comecei a buscar traballo o ano pasado, por abril ou así, dime conta aí do importante que era a tesi, porque para traballar de científico en Holanda, que era a posición que eu estaba buscando, necesitas un doutorado. Te piden un doutorado. Ahora, tardei bastante tempo en encontrar un traballo que me gustase, porque eu non quería, tiña experiencia en técnicas de secuenciación, análisis xenéticos, de xenomas, pero non quería aplicalo para peixes, mais eu quería pasarme á humana. Claro, hai moita xente que ten doutorados en medicina humana que pois para moitos traballos que eu me interesaban tiña preferencia xente que tuvese experiencia en un doutorado en ese ámbito que non era o meu caso. Tamén se quería empezar desde un pouco máis abaixo, pois o doutorado era unha sobrecualificación para ese tipo de posto. Por tanto, levoume moito tempo, pero finalmente encontrei unha empresa que é onde estou agora, que estou moi contenta, levo só 2 meses, faltaría máis que non estuvera contenta, pero estou moi contenta, donde apreciaron moito as habilidades que eu aprendí durante o doutorado e tamén durante o tempo en empresa, porque son habilidades de análisis de datos, de secuencias, son habilidades que moitas veces xente no seu doutorado non desenvolve ou se teñe que facelo faino unha empresa de servicios e faille o análise tamén. Entón, eso é algo que me abriu as portas, ter estes coñecementos que a priori podense utilizar en todos os campos da ciencia, que era o motivo polo que eu quixen facelo, porque é un coñecemento moi transversal a todos os campos e ao final encontrei un campo no que tamén pode aplicarse e que hai pouca xente que teña esos coñecementos. Que podo decir da empresa que estou? Pois hai técnicos de laboratorio, todos os técnicos de laboratorio tienen licenciatura ou grau, e moitos deles tamén teñen máster. Hai científicos, para ser científico te piden un doutorado, é requisito indispensable. E para ser senior científico senior ou unha posición maior, pois tamén tens que ter un doutorado e anos de experiencia na industria. Tamén creo que valoraron os anos de experiencia na industria posteriores ao doutorado, pero desde logo non houvese podido acceder á posición que eu teño agora sen un doutorado. Por lo tanto, podes facer un postdoutorado, pero tamén un doutorado é moi valorado nunha empresa, depende para que función. Todos os científicos da miña empresa teñen un doutorado. Salvoume facelo ao final. Ao final, vinlle a utilidade de todo, do máster, do doutoramento, de todo. E aprendín a errar, a aprender, a ter paciencia, a manexar o meu propio proxecto, a manexar o tempo, os recursos. Para min foi unha experiencia moi boa.
Non teño máis que decir, máis que as preguntas que tengades. E perdón por galego, que o mezclo co español, co portugués, en fin. Non hai problema, de verdade. Moitísimas gracias, Elena. Parece mentira que fixemos un camino prácticamente inverso para acabar máis ou menos no mesmo sitio, porque eu estudei primeiro de Bioloxía en Coruña, paseime a Santiago a estudar Bioloxía Molecular e Biotecnología, máster ali, despois a tese en Lugo e ao final terapia xénica en empresa privada no estranxeiro. Parece mentira, pero ben, sí. Xa che farei preguntas ao final, por favor, queda. Moitísimas gracias. De nada. Para a xente que conectou despois, que fixen o speech, tedes no chat a maneira de como facer preguntas. Podedes ou escribir no chat, ou escribídeme a Andrés, quero facer unha pregunta, ou ben escribídeme a andres.crespo.vieira@gmail.com. As charlas estánse gravando e existe unha enquisa para que pois, podedes dar o feedback que irade sobre a xornada sobre esta particular ou en xeral. E agora vou dar paso a Brais Romero, que é xornalista cultural e programador de cinema, que foi director da revista de cine A Cuarta Parede. Brais? Bueno, eu darvos as grazas por estar aquí, non sei moi ben que fago eu aquí, porque escoitando as compañeiras a miña experiencia como moi extraña, e sí que é certo pois que non é moi habitual nestes encontros de investigadores que haxa alguén que fixera pois un doutorado en audiovisual, que é como si xa doitan ser raras as investigacións, pois dedicarse a isto da farándula pois é todavía ainda máis raro e máis facer unha investigación. A min gustaríame decir que fixen o doutorado porque sempre quixen marcar os billetes de avión marcando esa opción de doutor, pero unha amiga quitoume esa intención que tiña porque me dixo que era para localizar os médicos nun avión, cual ten todo o sentido do mundo. Entón, admitirei a verdade que foi que entrei no doutorado por unha parte, digamos, de desesperación, de estar sin traballo. A parte foi un ano no que empecé, porque primeiro tamén tiven que facer un mestrado, porque tamén fixen licenciatura. Foi un ano no que me expulsaran en mitade do máster de profesorado, porque non tiño o título de inglés, entón expulsaronme directamente, a pesar de que expulsaronme a 2 semanas de facer as probas de inglés que aprobei. Entón foi como toda unha situación un pouco absurda, non sabía moi ben o que facer, e falando co que despois foi a miña titora de tese, Margarita Ledo, animoume a empezar a etapa de investigación e a tese doutoral e demais. Empeceina, supoño, por unha falsa esperanza de quedar na universidade dando clase, pero foi un soño que, digamos, rompeu moi pronto. A pouco, non quizás un ano de mestrado, que igual ainda estaba como con ideas, sueños e esperanzas, pero sí que é certo que cando empezou a etapa pura, digamos, de investigación da tese, aí xa vin que as opcións iban a ser prácticamente nulas e pronto me quitei esa idea da cabeza. Sí que teño que recoñecer que eu, no meu caso, aproveitei o tempo do mestrado para o meu doutoramento, de forma que o meu traballo fin de máster foi como a miña preparación, incluso no mesmo tema, porque iba moi ligado para a tese. Isto foi a recomendación de Margarita, que díxome en plan, aproveita o tempo para ir gañándolle tempo á tese, para familiarizarte con todo o proceso de investigación e demais, que é algo que, aínda que se repita moitas veces, creo que é importante, porque logo cando estás no medio é un proceso moi solitario. Tamén creo que ten que ser solitario, porque ao final pues tens que estar aí batallando contra o que queres conseguir, pero é terriblemente solitario, e aínda que todo o mundo quera botar unha man ou quera axudar ou acompañarte, non, ninguén, todo o mundo que está, vexo que estades aí dicindo que sí, porque entendo que pasastes isto mismo. Entón, foi unha etapa moi dura, e foi unha etapa tamén moi dura porque eu tampouco tiña un expediente maravilloso, tampouco quixen ter un expediente maravilloso, entón as becas eran como totalmente inaccesibles e imposibles. Entón, eso provocou que, claro, eu fixen a miña tese realmente no último ano de tese, fixen en 4 anos, fixen entre 2018 e 2019, porque os anos anteriores estaba traballaba de pois o que tiña que traballar. Traballei de guionista nun programa de televisión, traballei facendo unha base de datos para a Academia Galega de Audiovisual,
traballei en todos os sitios nos que tiven que traballar para poder pois, sobrevivir, depender o menos posible dos meus pais, que ao final tamén son unha beca, digamos, a que non, por sorte non hai que acceder con nota, que todos, se temos sorte, podemos acceder. E entón todo o meu proceso de investigación, claro, era un comezar e un parar, e cada vez que paraba podían pasar varios meses ata que podía volver a retomar a investigación, entón volvía a empezar dende o inicio. E é algo que foi moi frustrante por non ter ese respaldo económico, non? Esa tranquilidade, digamos, para poder dedicarlle tempo a facer a tese, e é algo que pois, moitas veces tiven a piques de deixalo todo porque pois, era moi... Ao final é algo que queima moito e como digo, é algo moi solitario. O problema tamén de non ter ningunha beca foi que, claro, eu rematei agora a tese doutoral con 0 horas lectivas recoñecidas. Eu din cursos en festivais de cine, traballei con unha asociación de rapaces durante moitísimos anos, pero todo eso ao final para a academia non vale de absolutamente nada. Entón, as miñas horas lectivas son 0. Entón, agora mesmo son doutor, pero non estou acreditado como para poder ser profesor. Sí que é certo que podría facer as Américas, digamos, non? E marchar pois, a unha universidade como moitos compañeros meus a Ecuador, por exemplo, e facer ali un ano, facer todas as horas e volver, pero é algo que tampouco me apetece facer. Non quero, pareceme totalmente injusto e non quero pasar por aí. Xa pasei por ter que facer o mestrado, que custoume uns cartos e un ano da miña vida, que non vou a ter de volta. Xa tiven que pasar por ese imposto revolucionario, non quero ter que pasar por ese terme que marchar afora e volver. Entón, por eso digo, ao final, pois, as esperanzas de ser profesor pronto quedaron en nada. Sí que é certo que durante todo o tempo no que fixen a investigación estrictamente académico non foi o meu traballo, pero sí que moitas veces tiña relación coa investigación. Con isto quero dicir que eu empecé a escribir nunha revista de cine en 2015, ainda que xa levaba escribindo en diversos sitios desde 2012, e entón eso axudoume moito a ir como construindo o perfil, digamos, profesional que podo ter a día de hoxe. Entón, a miña vida académica e a miña vida laboral vai en paralelo. Non é que unha me abrira as portas da outra, sino que digamos que o feito de ir á vez coas dúas cousas foi o que me permitiu chegar pois ata onde chego hoxe, que tampouco que sexa moito, pero bueno. Entón, unha das cousas que sí que fixen e que recoñezo é que para moitos congresos aos que asistín, aos que non foron moitos, pero bueno, estou bastante contento de ter ido a Escocia 2 veces a un congreso, a París, e outro que foi aquí en Santiago, sin moverme moito. Sí que é certo que fixen croquetas de pois, traballos que fixera no mestrado, adapteinos para poder facer un texto sobre pois, a lingua galega, que ao final, bueno, non o dixen, eu fixen a miña tese en Comunicación e Información Contemporánea, eu estudiei Comunicación Audiovisual, e a miña tese é sobre o rol da lingua galega no cine galego de ficción do ano 2000 a 2015. Entón, eu parte dos meus textos que facía pois, para esta revista, logo podía aproveitalos para a miña investigación e ao revés, parte da miña investigación ás veces pois, facía que escribir eses textos, pero de novo, textos que non teñen recoñecemento de forma académica, textos que non están en Google Scholar, nin en academia.edu, nin en ningún sitio. Aínda que sí que se citan ás veces, que isto é unha cousa maravillosa, teño visto textos meus citados en libros, pero ese recoñecemento a academia, pois, como está nun .com, pois non o quere recoñecer. Entón, sí que é certo que, bueno, teño unhas poucas publicacións, escribín tamén un capítulo dun libro, pero digamos que era todo un algo que non chegaba a avanzar. Hai dúas cousas que sí que cambiaron a miña etapa na formación, digamos, da tese e na investigación. Unha é a creación dos premios María Luz Morales da Academia Galega de Audiovisual, que son os premios que son para a investigación e son para investigadores que non están dentro da universidade ou da academia, co cual eu gañei un ano, que foron 1.200 euros de premio, que pois, é un pequeno colchón que tamén me axudou pois, a poder seguir adiante, e aparte é un sitio onde eu sempre pois, como que marcaba cada ano eses premios para poder seguir avanzando a miña tese, para como a excusa era presentarme eses premios, pero a veces era pois, arrastrar un pouco a tese e seguir avanzando. E logo dixen que non tive ninguna beca, pero non é verdade.
No último ano, en 2018, tiven unha beca de investigación da Deputación de Coruña que, se non coñecedes, son moi interesantes porque non son moitos cartos, pero son independientes en xeral de toda a esfera, digamos, universitaria. Non vas, tú presentas un proxecto de investigación, pois, bueno, como debes presentar un proxecto, tens que presentar un aval de un profesor universitario, e logo a Deputación dache cartos só con que en 12 meses tens que entregar o resultado da tua investigación. Entón, iso a min permitiume, no ano, pues, a finais do ano 2018, dicir, vale, pois, agora vou acabar a tese e xa está, non hai outra, porque, senón, teño que devolver os cartos dos que estou vivindo agora. Entón, eso, cheguei, bueno, defendín a tese e xa está, e quiteino de diante, e nin estadías internacionais, nin quedar como profesor, nin facer unha postdoctoral. Sei que son camiños que podo percorrer, pero deixos alá. Agora mesmo, digamos que a frustración que puiden ter un inicio de non vou quedar na universidade xa non é tal. Sí que é algo que me gustaría ter, pues, ter a oportunidade ao menos, porque sí que notei moitas veces que era como moi complicado entrar en, sobre todo na parte de docencia, moi complicado entrar, pero bueno, é algo que agora mesmo non me arrepinto. Pero bueno, aquí pregúntase pola relación, digamos, entre o doutoramento e a empresa privada. A empresa privada é unha empresa enorme en España que é ser autónomo. Entón, eu non traballo para ninguén, eu traballo para min mesmo, máis para os proxectos aos que estou asociado. Eu agora mesmo traballo en 2 festivais de cinema, programando, facendo tamén, bueno, outras xestións, escribo para diferentes medios, colaboro na Radio Galega, etc. Todas estas cousas non son cousas que me abrira o proceso da investigación ou ser doutor, pero sí que é certo que creo que ser doutor e, sobre todo, non ter marchado de Galicia e que a miña tese teña relación, pois, co cinema galego, creo que é que me outorga unha reputación ou unha posición que me permite acceder, pois, a determinados traballos que, se non fose, pois, Brais Romero, doutor sobre cinema galego, pois non tería accedido. Ainda que sí que é certo que algúns destes traballos os iniciei antes de ter rematado a tese, sí que recoñezo que hai esa reputación. O sea, eu no momento no que xa estaba facendo a investigación, no que xa levaba sobre todo varios anos, empecé a coñecer a xente, pois, a directores de cinema, a xente que traballa en festivais de cinema, a políticos que traballaban en determinadas institucións que apoiaban o cinema ou que había axudas para o cinema, etc. Entón, eso sí que me colocou nun sitio no que despois, pois, teño ido a comisións de subvencións de, pois, o que sea, a Deputación de Coruña porque estaba a facer esta investigación. Entón, non sabería dicir exactamente si fixen o doutoramento porque, como dicía a miña avoa, o que non ten que facer fai do carallo calceta, ou porque realmente quería. Sí que estou contento de ter feito unha investigación que creo que era necesaria porque enche un oco que non se estudara aínda do cine galego, que é, pois, a relación coa lingua e coas políticas lingüísticas, e algo moi importante. Pero, bueno, a miña vinculación coa universidade creo que acabou, aínda que moitas veces vou por ali para ver as compañeiras e tomar un café e para cotillar, que ao final tamén é para o que vamos. Pero, bueno, non sei se me arrepinto ou non me arrepinto, tampouco sei moi ben que fago aquí, supoño que ahora Andrés estará dicindo en plan, para que traio este rapaz que está indo polas ramas, pero eso sí que é certo que tamén ao ir paralelo a miña investigación e o meu traballo non é exactamente que un axudar a outro, pero bueno, sí que recoñezo que non tería chegado probablemente a todo se non fora porque tuvera feito a tese. Non estou seguro de si ter rematado a tese era indispensable, porque creo que non exactamente, pero sí que o proceso de ter feito a investigación, de tela iniciado, etc., sí que me deu, pois, esa posición. E nada, a día de hoxe sigo a realizar investigacións, pero fagoas totalmente fora do ámbito da academia. Sí que é certo que aprendín moitísimas ferramentas de traballo, entender ben como funciona a investigación, os pasos que teño que seguir para que sexa unha investigación que poida ser pública e cuestionada, pero que soporte esas cuestións, non que sexa algo que se poda desmontar facilmente,
pero sí que é certo que considero que agora mesmo a universidade non é o lugar onde quero realizar estas investigacións porque ten unhas normas ou uns corsés que non me interesan agora mesmo. E non sei, logo se tedes algunha pregunta, facédeme, o sea, o que queirades, eu vedes que son bastante transparente, sinto que a miña experiencia sexa tan diferente e tan extraña, non mala, pero extraña, digamos, pero, bueno, é o que foi. Pois moitísimas gracias, Brais. Antes de entrar á rolda de preguntas ao final, obviamente, claro que me chamou a atención o teu perfil, porque a verdade é que non esperaba que houvese moita xente que fixese un doutoramento no sector da comunicación audiovisual. Entón, é que este tío que fichalo, porque hoxe que non hai ningún biólogo, biotecnólogo no panel, se fixéramos unhas xornadas con 12 biólogos que fixeron a tese e pasaron a empresa privada, pois era un aburrimento e non íbamos ter xente, porque moi ben, moi bonito. Non, é o que queremos é variedade. E obviamente xente que poida criticar por o máster ou o doutoramento sin ningún tipo de problema, porque isto é do que vai. Sempre está o problema de, porque o doutoramento como son, pois 3-4 anos, que pasa se non o fixera, e fixera outra cosa, pois non o sei, que máis dá. É dicir, algo te aportaría, ainda que teñas críticas, tamén teño críticas sobre o meu doutoramento, pero quizáis en él non estaría onde estou, que agora estou moi contento. Ou quizáis estaría mellor, non o sei, espero, supoño que non. Pero eso non quere dicir que a empresa privada o valore mellor ou peor, ou que ti o pensases mellor ou peor. Obviamente, ti estás máis que calificado como para ser un poñente aquí máis, porque cada un ten a súa experiencia. Moitísimas gracias. Haberá preguntas ao final, por favor, queda. E finalmente, vou deixar paso á visión non só dun doutor, senón tamén da empresa. Antes de nada, as miñas desculpas porque pronunciei mal o teu nome, Ambroise, sinto moito. Vou intentar pronunciar o teu apelido tamén, Ambroise van de Winkle, máis ou menos. Sí. É coordinador de proxectos de fabricación avanzada en AIMEN, e dará a visión por parte da empresa e a súa visión personal tamén. Muy bien, pues muchas gracias primero Andrés por la organización y la invitación a participar hoy en la jornada. Pues nada, yo no soy ni gallego ni doctor, así que simplemente pues eso, un poco os voy a contar mi experiencia pues dentro de un centro tecnológico en este caso, ¿no? Pues y por qué tenemos algunos doctores o no, ¿no? En el centro. Voy a hacer una pequeña presentación simplemente de introducción. Espero que veáis bien mi pantalla. Bueno, pues entonces, como comentó Tamara al principio, AIMEN es un centro tecnológico. Actualmente pues, tenemos un poco más de 250 personas trabajando en el centro y bueno, tiene un histórico de más de 50 años, pero bueno, ha crecido mucho en los últimos 25, ¿no? Para llegar a esta cifra. Es un centro pues, que da servicios a las empresas y más concretamente sobre todo a la industria, pues tanto pues, con servicios de laboratorio, servicios digamos, técnicos de apoyo a la actividad de las empresas, pero también en la parte de realización de proyectos de I+D. Estamos situados en Porriño principalmente y tenemos ahí pues, 2 edificios, ¿no? También, bueno, dejé ahí una diapositiva de acreditaciones, porque creo que es algo que sí que comento en algunas de las jornadas previas. Pues como centro tecnológico que da servicio a la industria, pues tenemos que tener acreditaciones para ciertos tipos de actividades, ¿no? que realizamos. Y bueno, pues las empresas clientes con las que trabajamos, pues son de todo tipo de sectores. Somos un centro muy transversal que trabaja en campos muy variopintos, ¿no? Dentro de las distintas líneas de negocio. Actualmente, como os comentaba, estamos un poquito más de 250 personas. Aquí os puse pues, unas cifras, un poco resumen de la evolución en los últimos años de presencia de doctores, ¿no? La plantilla que ha ido creciendo bastante pues, en los últimos 4 años.
y en total a día de hoy pues representan aproximadamente un 15%, ¿no? de la plantilla. Hay doctores en las distintas áreas de negocio, ¿no? En las distintas áreas técnicas que trabajan en el centro, ¿no? En mi caso, más concretamente, pues estamos dentro de una de las unidades que hay en el área de I+D, que se llama puestos de fabricación avanzada. Concretamente, casi todo lo que hacemos es con láseres, ¿no? Láseres de alta potencia, láseres de microaplicaciones, también alguna cosita de fabricación aditiva metal con otros procesos. Y bueno, pues somos actualmente unas 30 personas en el área que tienen conocimientos en distintos ámbitos, ¿no? De posado, materiales, óptica, soldadura, simulación, etcétera. Y también nos apoyamos mucho en las otras unidades del centro, ¿no? Pues la parte de laboratorio, por ejemplo, análisis de lo que hacemos, la parte de mecatrónica, la parte de digitalización de procesos también, que es cada vez más importante. Y bueno, pues al final trabajamos mucho en proyectos multidisciplinares, ¿no? Dentro de nuestra actividad. Entonces, bueno, como podéis ver, pues un poco la experiencia de doctores pues ha ido creciendo poco a poco en estos años. Si realmente no tenemos un incentivo, digamos, concreto, ¿no? Que nos diga, tenéis que contratar doctores. Al final buscamos por los perfiles que más encajan con las necesidades de los proyectos en los que trabajamos. Somos un centro, no lo comenté al principio, ¿no? Somos un centro privado sin ánimo de lucro. Entonces, bueno, pues digamos, la creación de puestos y demás, pues depende realmente de las necesidades de cada trabajo que tengamos, ¿no? Y lo que hacemos para digamos, hacer un proceso de selección cuando hay una necesidad, normalmente pues nos juntamos una persona de recursos humanos con una persona del área técnica, ¿no? Para hacer la selección del personal. Normalmente cuando para un puesto pues hay candidatos doctores, realmente pues ya presuponemos digamos, la capacidad técnica, ¿no? Simplemente quizás nuestro papel, ¿no? En la parte técnica pues es más en efecto confirmar, ¿no? que esos conocimientos sean aplicables al campo de trabajo que estamos buscando, ¿no? En el caso del puesto. Pero después, si eso, digamos, si eso encaja, pues un poco, pues ahí coincido con también lo que se comentó en algunas charlas, tanto hoy como en los días previos, ¿no? De, pues, un poco todas esas capacidades que permiten adquirir el doctorado. Entonces, después también, aparte de eso, estamos también pues intentando, pues evidentemente, pues al final en una entrevista, pues sacar la máxima cantidad de información para saber cuál de todos los candidatos puede ser el más adecuado, ¿no? Yo por mi experiencia, pues diría que en el caso de alguien que ha hecho el doctorado, pues yo no miro la cantidad de publicaciones, ¿no? que ha hecho. Sí, por supuesto es importante que tenga publicaciones y algunas, ¿no? Pero también es interesante ver que tenga pues, ponencias en congresos, ¿no? Pues demostrarse capacidad de transmitir hacia otros compañeros técnicos, ¿no? de su rama, esa capacidad de networking también, pues de tener las iniciativas, ¿no? De ir a presentar su trabajo, y también el haber hecho estancias también, ¿no? El haber hecho estancias es algo que bueno, yo valoro muy positivamente, ¿no? Pues dentro de la experiencia de candidatos, porque al final pues también demuestra inquietud, ¿no? Y interés por intentar adaptarse a la forma de trabajar de otros equipos de trabajo. Si además eso trae pues, otros idiomas, pues mejor, ¿no? En nuestro caso, también pues, el inglés es, como en muchos trabajos técnicos, es una necesidad, digamos, para el día a día, ¿no? Hace falta pues, entender publicaciones, poder expresarse lo suficientemente bien para poder transmitir tu trabajo. Trabajamos sobre todo en proyectos a nivel regional, nacional como europeos, entonces después tu trabajo pues tienes que ser capaz de presentarlo en reuniones de consorcio con compañeros de otros países, ¿no? Y bueno, así resumiendo mucho, pues un poco mi experiencia personal, ¿no? Y
y mi punto de vista como pues eso, personal que me toca, digamos, trabajar con doctores y incluso pues en algún caso pues digamos seleccionarlos para puestos de trabajo. Después, en general, pues a nivel de la ejecución del trabajo, yo creo que, bueno, pues en todos los casos que puedo comentar, pues hubo muy buena integración, ¿no? De hecho, también agradezco a Tamara, que fue la persona que me ha hecho de puente para invitarme también a la jornada, ¿no? Con Andrés, porque para dar un poco ese punto de vista. Así que si me comentó el tema es que no estaba muy disgustada, ¿no? Que venga a enfrentar. Y bueno, pues eso un poco más. Espero que haya resultado interesante y cualquier pregunta, pues estoy a vuestra disposición. Pois moitísimas gracias, Ambroas. Si é certo que Tamara non pode criticar a empresa, tendo o xenfe aquí tamén, así que tentaremos evitar as cuestións máis polémicas. Para os asistentes, podedes empregar o chat nestes momentos ou seguide escribíndome no email. Vou empezar a facer as preguntas eu. Non, bueno, comenzarei por orde, pero bueno, hai varias preguntas que son máis ben para todos. Para Tamara, se andas por aí, preguntan, hai bastantes preguntas, surxen, da verdade, en todas as xornadas a Beca Torres Quevedo e preguntan porque ti dixeches que teñas obxectivos ao final, que hai unha especie de control, tes que xustificar o que fixeches e tamén como funciona en el sentido de que a ti pagache a beca, non a empresa, pero iso que é como unha carta libre para que a empresa teña un traballador máis gratuito ou ten que haber controles de maneira que estás facendo o que tens que facer. Esa é a pregunta, basicamente. Se me escucha, ¿verdad? Sí, sí, sí. Hay controles. A ver, los controles son los siguientes. Como dije antes, la beca son 3 años, entonces en el primer año y medio tú tienes que presentar un informe donde se recoja pues eso, el trabajo que tú has hecho durante ese año y medio. Tú cuando presentas la solicitud a la beca y tal, va ligado a un proyecto en concreto. Entonces, pues eso, tú ya has planteado, ¿no? Pues o sea, yo solicito esta beca asociada a este proyecto y tengo que hacer todas estas cosas. Y luego lo vas justificando, que lo vas haciendo, ¿no? Entonces, eso, la primera justificación es tras el primer año y medio de transcurso de la beca y después del siguiente año y medio, pues es una segunda y última justificación. Entonces, sí, hay que justificar todo esto, ¿no? Y además, pues siempre se valora, obviamente, publicaciones, asistencia a congresos y estas cosas. Pero eso de que tu sueldo lo paga la beca, no. La beca es como complementaria, quiero decir, es, ¿sabes? Para la empresa, pero tu sueldo lo paga la empresa. Estás contratado y la empresa tiene una ayuda. Exacto, eso es. Y la beca lo que, o sea, no sé si unas condiciones, digamos, tiene unas condiciones que le pone a la empresa. Pues eso, por ejemplo, en mi caso, al conseguir la beca y tal, pues pasé, ¿no? De un contrato, digamos, en prácticas y tal, a estar fija, a un contrato fijo. Y eso es por la beca. Lo dije bien, ¿verdad, Zambras? Es así, Sí, no se me olvidó. No, ya es un porcentaje de ayuda, ¿no? Para la Eso es. empresa, no sabría decir el porcentaje, ¿no? Y bueno, en nuestro caso, pues nos han dado algunas, muchas también nos han rechazado, todo es Quevedo. Es decir, no es algo que te aseguran que te van a dar, ¿no? Es muy competido. Y en el caso de Tamara, pues sí que ha sido exitoso, ¿no? Sí. Cuando rechazan una beca, Quevedo, ¿es por el proyecto en sí o por el perfil del candidato, porque el proyecto de la empresa no coincide? Es que se valoran las dos cosas, entonces, claro, las dos cosas tienen que... Entiendo, entiendo. Pois moitas gracias. Elena, estás por aí? Estoy muted. Hola. Hola. Seguimos con becas. Temos preguntas polo tema da beca Leonardo da Vinci. Creo que a xente está un pouco abraiada que unha beca pois dun programa europeo, porque creo que é europeo Leonardo da Vinci, non é como o programa Erasmus, pero para licenciados.
A verdade é que agora non sei como é, porque cando eu collín a Leonardo da Vinci era unha beca da Universidade de Santiago de Compostela, pero tamén teño, por exemplo, outra amiga que foi a Francia e tamén quedou en Francia, que foi ali con unha beca Leonardo da Vinci, pero da Diputación da Coruña. Por lo tanto, non son becas que as pode convocar a universidade, unha diputación. Esas becas desapareceron. Estou bastante segura, pero non completamente segura de que desapareceron e pasaron a chamarse becas Erasmus+. Exacto. E agora non sei se esas son europeas. Entón é un programa europeo, porque o programa Erasmus é europeo. O que a xente está braiada é porque cando vas de Erasmus, pois sigue sendo un estudante, esperan, pois, bueno, pois que vivas como un estudante de Erasmus, que pois te metas con 8 persoas máis en Polonia nun mesmo piso, pero unha beca era el Leonardo da Vinci, se xa és un graduado, xa és un profesional que va a adquirir certa experiencia ou a súa primeira experiencia profesional ou das primeiras, pero fora de España, fora do país do que naceu, que che dean 500 euros ao mes, implica que a empresa que che acolle vai che dar algunha axuda ou iso é incompatible, tes que tirar dos pais. Non é incompatible. Eu tirei dos pais, pero tamén a empresa a veces pode ofrecer diñeiro, é habitual, depende tamén do tamaño da empresa. A mí non me deron nada, tampouco pedín. Despois compensou a beca Marie Curie, compensou a Leonardo, pero sí, normalmente se suele dar a beca, a empresa suele dar máis diñeiro. Normalmente, pois, outros 500 euros para completar hasta 1000 euros. Tampouco é moito, pero máis ou menos. Home, axuda. Axuda. Tamén os 500 euros que te dan tampouco danche, creo que era un 40% antes das prácticas e un 60% despois das prácticas. Non cho dan cada mes. Entendo. Tamén a xente pregunta que se che gustaba o laboratorio de biotecnoloxía e a bioquímica de principio, por que veterinaria? Con todos os meus respetos polos veterinarios. Non foi desde o principio, foi pois a mitad de carreira, cando comecei, hubo en primeiro, segundo, terceiro de carreira tiñamos prácticas no hospital, pero tamén tiñamos asignaturas bioquímica, que tiñamos prácticas no laboratorio, microbioloxía, citoloxía, anatomía, que tiñamos prácticas con animais mortos, pero non con clínica per se. Hasta cuarto de carreira que fui a estudiar ao Porto, e ali sí que o componente práctico é brutal, sempre saes vas á clínica de pequenos animais, saes con ganadeiros e con veterinarios de grandes animais a facer o que eles farían no seu día normal de traballo, vas unha vez a semana con eles. Aí foi cando tuve moito máis contacto xa co que sería o traballo de veterinario, e cando pensei o que me gustaba moito máis o que estaba facendo no laboratorio nos primeiros 3 anos, que son asignaturas, tes moitas asignaturas que son máis comuns con outras asignaturas de ciencias, que despois a práctica en clínica. Entendo. Foi unha transición. Non foi de primeiro xa... Gustábame moitos animais, pensei, gustaríame ser veterinaria, pero non chega. De feito, hai moita xente que deixa... moita xente, non fixe un estudio, pero hai bastante xente que deixa a carreira no primeiro ano, nas prácticas de anatomía. Estou totalmente de acordo. Eu, por exemplo, comecei a carreira de bioloxía querendo ser zoólogo, porque gustábame Félix Rodríguez de la Fuente, eu quería facer iso, quería estar no campo, ver os animaliños no seu hábitat natural, e foi estar sobre todo en primeiro e segundo de carreira, en plan, a chupar bench, a estar no laboratorio, a facer cousas coas pipetas, e dixen, isto mola máis, que estás a room temperature todo o día, non che mollas, non. Aparte de facer unha tese de doutoramento en zooloxía, tiña que ser, horrible. En fin, máis becas, Brais. Temos preguntas sobre a beca da Diputación da Coruña, e aquí vou meter un engadido, porque esta é unha beca que solicitei, porque aínda que vivía en Lugo, como estaba empadronado en Coruña, podía pedila e non me deron. Como de competitivo é esta beca? Porque eu tiña moi bo proxecto e... Xa,
xa. Eu tamén me presentei e o primeiro ano dixeronme que non. Pasa que eu a sorte que tiven, digamos, foi que eu presenteime no ano 2017 para o ano 2018, digamos, non? Que foi cando nos maderon, e do 2018 para o 19. O que pasa é que no 2018, xa me liei, no 2018 abriron unha rama nova que era área de políticas culturais, porque, e de feito, como xa villa vir esta pregunta, abren a página de Deputación, é o que ten estar na casa. Agora mesmo as áreas que hai son Ciencias Sociais e Xurídicas, que foi a que eu me presentei, pero que non maderon, Ciencias, Arte e Humanidades, Ciencias da Saúde e Estudos de Xénero. Entón, eu cando me presentei a políticas culturais, foi unha sorte porque a miña investigación trataba sobre o rol do galego e do cine galego, pero con un enfoque moi importante nas políticas culturais da lingua, e a verdade é que, se teño que dicir a verdade, eran 2 becas e nos presentamos 2 personas. Entón, non sei se foi... A estadística xogaba no teu favor, sí. Exacto, e supoño que o tribunal diría, pois a ver, para 2 que se presentan e 2 becas tampouco vamos a ser crueles. Claro, entón, pois, bueno, non tuve outras becas, tuve mala sorte en outras cosas, nesta tiven sorte. E como son de competitivas? Son... o sea, non é tan competitiva como pode ser unha FPU, unha FPI, unha Leonardo, para nada, pero sí que é certo que se presentase xente e presentanse proxectos moi interesantes. Eu animo a xente a que se presente, porque son unhas becas un pouco extrañas no sentido de que recibes no momento no que se resolve a beca, recibes o 75% dos, creo que son 8.000 euros, ou eran 8.000 euros cando estudei. Entón, eso dache pois a liberdade de organizarte da forma na que ti prefiras. E non tampouco exixen que a investigación empezase en ese momento exacto. Entón, pode ser unha investigación que veña de antes, como era o meu caso, non? Porque, evidentemente, unha tese doctoral non a podes facer en 9 meses, ni de broma. Entón, a min o que me permitiu ese tempo foi dicir, vale, vou escribir. Voume sentar todos os días e voume poñer a escribir, facer uns horarios prácticamente de oficina, porque ao final eu, pois, ás 9 da mañá poñame diante do ordenador, paraba ás 2, comía e volvía ás 4 ata as 8, pero como se fora un rollo militar, porque senón era absurdo e é moi complicado acabar, pero bueno, dache esa posibilidade. E logo, claro, cando entregas a beca, pois recibes o 25% restante. Pero bueno, eso, creo que son unhas becas un pouco descoñecidas e así para los underdogs da vida académica, que igual era eu que era, e entón, pois, a min veume moi ben, porque a verdade é que non teria acabado, seguramente teria forzado ao 5º ano de prórroga para poder acabala. Pois moitas gracias pola tua experiencia. No, claro, se hai 2 persoas aplicando, pois... Claro. Elena, se queres falar, vida. Sí. Quería facer un comentario sobre o das becas Leonardo da Vinci, que son competitivas. Eu agora as Erasmus Plus non sei como son. As becas Leonardo da Vinci sí que hubo un curso e había moitísima xente que quería entrar, hubo xente que quedou fora, pero nos dixeron había unhas charlas obrigatorias que había que facer, e unha das cousas que dixeron era que un 20% das plazas para as becas Leonardo da Vinci son para xente que se busca unha empresa que non forma parte da base de datos da universidade e contacta coa empresa e comeza a fijar con eles unhas datas para facer as estancias. E normalmente quedan prazas libres dese 20% que non se asignan ás outras persoas que van á bolsa. Por lo tanto, son menos competitivas se buscas tú unha empresa que te pode interesar e eles tamén están interesados en ti. Que foi o meu caso. Ten sentido. Só iso. Pois moitas gracias. Teño unha pregunta para Ambroas. A verdade é que respondiste básicamente todas as preguntas que me hacían en la exposición, pero sí que hai gente que se fijó que en la empresa, en AIMEN, dais training. ¿A qué te refieres? ¿Dais como una educación privada? Es decir, ¿dais cursos privados de algo o estáis vinculados a una universidad de algún tipo? Son cursos principalmente que damos a empresas en distintas modalidades. Pues una empresa que tiene una necesidad y pues se hace un curso a medida pues según esa necesidad.
Después tenemos cursos abiertos en los que la gente se puede apuntar. Y después también tenemos alguna formación con titulación, digamos, reconocida en el sector, ¿no? Por ejemplo, una se llama FOSIO, que es para temas de recubrimientos, que en algún tipo de industria pues, es necesaria para hacer ciertos puestos, ¿no? de trabajo. También en su momento, por ejemplo, ahí me daba el máster de ingeniería de soldadura, pues que también es un puesto que es un tipo de titulación que para ciertas obras metálicas pues es necesario tener para poder hacer la supervisión, ¿no? Ahora esto ya no, bueno, sí, creo que se ha vuelto, o sea, se ha dejado de dar un momento, creo que se ha vuelto a dar, ¿no? Y Fue el después COVID. también hay algún curso financiado por la administración para ayudar a los empleados. Y tenéis alrededor de 30 personas y más o menos en este momento, en AIMEN. No, eso es en el departamento en el que estamos nosotros, sí, somos eso. algo más de 100 personas ahora mismo. Y casi todos, me imagino que serán físicos o ingenieros. Sí, hay una mezcla. Sí, hay muchos ingenieros. Inicialmente, cuando entré yo hace muchos años, creo que había muchos ingenieros. Y después se fue diversificando más, ¿no? Licenciados, doctores, algunos operadores también, ¿no? También es cierto que hace años no recibíamos currículums de doctores, o mucho menos que en los últimos años, ¿no? Y yo creo que también eso es parte de la explicación de por qué el número va creciendo, ¿no? La razón, pues no lo sé, hay muchos factores, pero también yo creo que eso es algo que notamos, ¿no? Cuando publicamos un perfil ahora que hay más interés que antes. Y la gente que aplica ahora, comparado con, porque es un centro que ya tiene años de experiencia, es como, tienen más cualificaciones, digamos, es decir, más preparada para el puesto, es decir, se está viendo que la gente está mucho más preparada que antes en cuanto a títulos y cursos y demás, o no lo veis en vuestro sector. Yo creo que por suerte siempre había gente muy preparada, ¿no? Que aplicaba. Quizás sí en el parte del doctorado, que es algo que había menos, pero sí que, bueno, después en otros, bueno, licenciados, ingenieros, etcétera, siempre tuvimos bastante gente, ¿no? que aplicaba a los puestos. Y después, según la temática, pues hay temáticas en las que es más complicado encontrar que en otros, ¿no? Por ejemplo, pues en el campo, comentaba antes, estaba campo láser, doctorado en láser, no hay muchos casos así, pues, y eso, pues hay que entrevistar y ver, ¿no? Entiendo. Graciñas. Pois teño unha pregunta para Tamara, que ti fixeches estás por aí? Sí. Tamara, ti fixeches o doctorado a base de contratos, non con beca. Eso es. Ti crees que foi máis difícil desa maneira que estar becada durante todo o tempo do doutoramento porque tes como máis deadlines? Sí, a ver. Bryce comentó antes que él utilizó, digamos, el trabajo que hizo durante su máster, ¿no? Para continuar con ese mismo trabajo. Yo hice eso también. Porque empecé a trabajar eso en el grupo en el que continué en el máster y después en el doctorado con esa beca de colaboración en el último año de la carrera. Y al final eso, me quedé en ese campo porque me gustó y porque era en el que estaba trabajando el grupo y no, hay gente que cambia de campo y tal y eso implica, pues claro, que lleve más tiempo también. Entonces, yo lo que quería era conseguir la beca, pero no pudo ser. Y como el grupo tenía varios proyectos, eso, fui con esos pequeños contratos. No pude, de hecho, acabar la beca, o sea, se acabaron los contratos y yo no había acabado el doctorado, ¿no? O hay una última etapa de, pues mira, es que ahora lo tengo que sacar ya, porque ya no hay más ayuda económica y pues eso, no vamos a estar tirando, como decía Elena también, de papá y mamá más, ya no más. Y entonces sí, realmente eso hizo que fuera más, bueno, con esos deadlines como comentabas tú. Pero bueno, que yo estoy muy contenta. Bueno, por lo menos
tes unha fonte de financiación mentre faz o doutoramento que outra xente non tivo. Exacto. No meu caso particular, falando do máster, por exemplo, sí que vexo intelixente e moitas veces pasa que faz o máster no mesmo grupo que faz o doutoramento e xa tes moito avanzado agora que estás obrigado sí ou sí a facer un máster para meterse nun doutoramento, que pois antes non pasaba así, antes fai moitos anos, facías a licenciatura, tesina e doutoramento. Se querías facer un máster era máis exótico, pero agora estás obrigado. É o normal. No meu caso, si fixen un máster, non me gustou, non me aportou nada, pero é obligatorio para entrar no doutoramento. Fixen o doutoramento nun laboratorio diferente ao que fixen no máster. Claro, matemática do máster non me serviu para a miña tese, pero as técnicas sí. Entón, ás veces nunca sabes que o que vais a aprender nun máster. En este caso, aínda que non estou exactamente contento do máster, que considero que é un pouco sacaperras, sí que pois pode sacar algo. Brais, podes intervir. Sí, eu agora que estabas falando do máster e que, bueno, que Tamara comentaba que eu pues, aproveitar ese tempo do máster, digamos, para como un ano cero da tese, non? Eu no meu caso, ademais, non só que fora un máster, o sea, un imposto revolucionario, sino que aparte, ao estar facendo un máster que era aberto a todas as ramas da universidade, eu, digamos que para min foi un curso exprés da miña licenciatura e cheguei ao punto absurdo de que, claro, eran como asignaturas moi breves e moi rápidas nas que igual pois nunha semana dabas todo sobre un tema e eu cheguei ao punto absurdo de profesores que me deran a licenciatura e que directamente dixeronme non veñas esta semana porque o que vamos a ver é o mismo que viches na carreira, hai nada, entón non veñas, tens que facer isto. E todo claro, eu decía, o sea, que era claro, foi un ano da miña vida, por eso decía que o máster non me vai a devolver ninguén nada, porque foi un ano no que era absurdo, eu iba á clase e era como, no, sabes, o quedaba ali sentaba e volvía a escoitar outra vez todo o que xa escoitei durante a carreira, porque claro, ao final pois viña xente que viña de filosofía, pois que non tiña por que saber as cousas que eu sabía ao facer a licenciatura, pero era, o sea, un punto delirante, o sea, hecho o punto de que realmente solo foron 2 profesores de todo o equipo que deu ese máster os que realmente pois fixeron algo, digamos, ou nos cos que aprendín algo diferente. E o peor de todo é que eran os profesores profesionais, non os académicos, eran os profesionais. Entón é como un punto tamén para chegar pois, este absurdo dos másters e este sacaperras, porque ao final sí que son un pouco sacaperras. Elena, non sei se tes a man levantada dende antes ou tes... Antes olvidei de baixar, pero agora a subo outra vez para decir que eu penso o mesmo que Brais co dos másters, que eu cando fixen, para min foi moi valioso porque eu viña de veterinaria e foi un máster en bioloxía molecular, había outra persoa tamén que era de química e que tamén costoulle moito, aprendeu moito, pero o resto da xente era xente que había estudiado bioloxía nesa mesma facultade e non aprenderon nada, perderon un ano, fixeron porque tiñan que o necesitaban para facer o doutoramento. Pero iso, que se cambias un pouco, se fas un máster un pouco máis alexado da túa carreira, podes aprender, pero que se non, si a xente decía, é como estudiar bioloxía en un ano. Iso. Sí, por exemplo, no meu caso, fixen un máster de biomedicina en Santiago, sí que había cousas novas que aprender, pero dábanme moitos, hai médicos aquí e se senten ofendidos, sinto, pero moitos médicos que consideraban que o máster era secundario para a súa carreira, estaban como obrigados non, porque supoño que ninguén che obriga a dar clase dun máster, pero non lle daban a maior importancia e literalmente collían xente no hospital e mandábanlo a dar unha semana, unha clase ou algo así, entón claro, non había ningún tipo de ensinanza arreglada, en plan, vamos a aprender esta semana isto, non, calquera cousa random, entón é como, pois, para facer un máster así, pois, que pasa? Un requisito, así que, pois, se queres facer o doutoramento hai que pasar polo aro, así que non queda outra cousa. Sacado o que poidades, xeralmente no máster moitas veces o que a xente
pon ben é o proxecto fin de máster, porque xa vai máis vinculado ao que vas facer ou é máis interesante porque lle dedicas máis horas. Ese foi no meu caso, non teño ninguna queixa do grupo no que fixen o traballo en fin de máster, senón das clases en sí. Finalizando Si me sobre... permites sí, interrumpir sí. un segundo. Sí, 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 sí. Sobre o... Que aparte tamén quedoume mal levantado, non sabía que tiña que baixar e volví a regar. Sobre o traballo de fin de máster, claro, a miña experiencia no máster foi tan absurda que eu tiña rematado o traballo fin de máster antes de que empezara casi, o sea, o período de exames do segundo cuatrimestre. Entón eu cheguei un momento de absurdo no que eu xa depositara o meu traballo fin de máster, xa o tiña feito, xa tivera feito toda a investigación, porque claro, durante o ano, ao final, as cousas que tiña que facer xa sabía facer, entón era moitísimo máis rápido. Ou os traballos que tiña que facer en grupos íamos moito máis rápido porque evidentemente, pois, se coñeces xa as cousas, pois tes moito gañado. E entón eu cheguei ao momento no que entreguei o traballo a fin de máster, creo que o primeiro día no que abría o prazo de entrega, que era como, non sei se un mes e medio ou que, e fora como, eu quedara como, e agora teño que esperar un mes e medio ata que peche o prazo, avalíen, claro, e todo isto era como, eu sabía de sobra que o máster non iba a ter que repetir ni nada polo estilo, pero era como, foi un momento no que aí sí que creo que foi un momento claro de decir, tirei os cartos nun imposto que tuve que pagar porque quería facer a tese, pero totalmente. Graciñas. Teño unha pregunta para Elena sobre que máis che valoraron nas empresas, se o máster, a túa experiencia, se a túa experiencia ou a túa licenciatura, que fixeches licenciatura en veterinaria, estáse ben vista como unha área na que para traballar en un campo como a de biotecnoloxía e bioquímica no estranxeiro. Eu son consciente, por exemplo, teño compañeiros que fixeron veterinaria e a tese na Facultade de Lugo, e son conscientes que a nivel de investigación no campo da biotecnoloxía, coñezo unha rapaza que traballa con cancro, estivo en Manchester, en Cancer UK, e a veterinaria, polo menos a que coñezo eu, que a Facultade de Veterinaria de Lugo dan unha boa formación dese campo, pero non sei se a nivel europeo en xeral, no estranxeiro, dicen, veterinaria, sí que sabes deste campo, sabes moverte nun laboratorio, ou ben como un pouco estrano. Eu penso que o ven un pouco extraño, porque a maioría da xente que estudia veterinaria despois dedícase á clínica ou dedícase a matadeiros. Eu aínda non coñecín, non tivo nunca ningún compañeiro que sexa veterinario na miña práctica, nin no traballo anterior, que era unha empresa pequena, nin neste traballo que é unha empresa moito máis grande. Na primeira empresa o que valoraron é que tivese experiencia, estuve cando fui de Leonardo e despois me quedei, o que valoraron era que tiña experiencia en la Universidade de Santiago durante un ano e medio con investigación con pecebra en toxicidade, que era un proxecto que eles estaban facendo nese momento e por iso lles pareceu interesante. E despois ofreceron o meu doutorado porque eu xa estaba ali, estaban contentos comigo, como traballaba. E na empresa nova, o que me dixeron é que lles parecía moi interesante que tivese un percorrido extraño, pouco habitual, con tanto cambio de veterinaria, despois biología celular, despois molecular, despois secuenciación, agora humana, que eso era o que lle chamaba máis atención, que había intentado picar todas as frutas, as froitas. Eso foi o que non especialmente a veterinaria, sino máis ben a experiencia gañada durante a tesis e gañada tamén durante o traballo despois na empresa. Entendo. Graciñas. Teño unha pregunta para Brais, pero tamén abarcable os demais, porque chamou a atención que dixeches que o doutoramento é un proceso solitario e que non ves a moita xente. Estou de acordo, dende o punto de vista, eu fixen tamén que é moi duro no sentido de que tamén son moitas horas que tes que ler, tes que comer frustración, lidiar co teu supervisor de tese e demais. Sin embargo, polo menos no meu campo, non sei se no campo da física, estou seguro que no campo que fixo a tese Elena tamén, ti colaboras, eu tive en compañeros de laboratorio nos que colaboramos para papers, para artigos, entón
E non noto que fixen moi bons colaboradores durante a tese, a pesar de que tiven que lidiar con todas estas frustracións, fixen moi bons amigos en moitos dos meus papers, os que vou, pois, de ultimísimo autor, é porque colaborei en pequeno experimento, iso gustoume. Non sei como é un doutoramento en comunicación audiovisual para que sea tan solitario. Claro, é que agora non vou saber como é. Hai unha tira cómica que fai moitos cómics que alguén cando que fixera o doutoramento, cando empecé, díxome esta é a páxina que vas a usar de referencia. Creo que é PhD Comics. E como Sí, toda a coñezo. frustración que vas a vivir está nunha viñeta que fixeron aí, e é así, é maravilloso ver ese momento de compartir, non, de catarse. E había un que era unha gráfica e era o número de xente que colaboraba en que paper segundo a rama. E a miña área estaba baixo de todo, e sempre era 1 ou 2. Entón, claro, a miña área sí que é certo que hai moitos papers compartidos, sobre todo no campo máis do xornalismo, pero no que é máis do cinema, adoitan ser investigacións dunha investigadora ou, se caso, de 2. Eu tuve a sorte de firmar só todo. E digo sorte porque as poucas cousas que teño son cousas que eu fixen, que ninguén, como sabemos que na academia ás veces é así, impuxo o seu nome por riba do meu, e que non tuven ningún tipo de problema nese sentido. Entón, digo que é un proceso solitario, supoño, porque dentro da túa cabeza estás ti e sabes a onde queres chegar, pero por que non chegas. E ainda que podes compartir con outra xente, esa xente non sabe como está funcionando a túa cabeza. E é solitario, e a vez tamén penso que é bo que sexa solitario, porque é moi frustrante, pero o momento logo de liberación, e no momento de mirar o traballo que fixeches e o caro que custou, é moi gratificante. Eu penso agora que é un traballo que fixen que enche un oco no saber e na forma de entender o cine galego dos 15 anos que estudei, que ninguén fixera. E é un traballo que a min resultoume moi custoso, porque ninguén fixo o traballo que eu fixen. Eu fixen un traballo de arquivo moi, moi grande, de localizar moitas cousas que quedaran perdidas, de recuperar moitísima información, de facer táboas de datos que non existían, e fíxenas porque ninguén as fixera. Fíxenas porque unha das meus obxectivos era que eso quedase feito para cando alguén volvese a estudar nese campo, tuvese pois unha pequena pedra na que poder apoiar un pé para camiñar. Entón, neste proceso de investigación, sí que foi onde tuve moitísimos, coñecín a xente, moitos compañeiros e demais. Recordo unha das persoas máis importantes para a miña tese, e non é alguén da academia, é Chema, que traballa no CEGAI, na Filmoteca de Galicia, no arquivo, que é unha verdadeira enciclopedia, e que eu iba ali a aquel soto en Coruña, sentaba con el no ordenador e repasaba todas as películas, e el iba sacando información e cubrindo fichas técnicas e demais. Entón, claro, eu agora teño pois unha relación e unha amizade e un cariño con Chema porque acompañoume nese momento, pero ao final Chema, pois, evidentemente está nos meus agradecementos, pero non asina o traballo que eu fixen. Entón, claro, a miña experiencia é moi... Esta rama é unha rama moi diferente, porque ao final, por exemplo, pois, nós non temos centros profesionais de cinema onde busquen a un doutor. Un doutor, ao final, pois acaba, pois, eu que sei, non sei onde acaba. Pero non hai esa experiencia da empresa privada que busquen pois, doutores. Eu, de feito, eu teño enviado currículums quitando que son doutor, porque sei que ás veces é un lastre para que traballos. Ven que eres un doutor e é como, intensitos, no, gracias. E logo cando se enteran é como, que guai, que ben, que interesante. No, e é algo que pasa, e en España pasa moito. Logo, que eu coñezo xente, despois, pois, por sorte que traballo en festivais de cine, coñezo xente que ven de fora, e cando lle dis que és doutor e o teu tema de investigación é como interésanse, preguntan, que fan paralelos coa situación do cinema particular de cada un, pero aquí é como, sabes? Como isto de en plan, hai algún doutor? Sí, doutor de cine. Hai. Teño que dicir que iso de quitarse estudos para ter máis posibilidades de que che collan, fixeno eu tamén, pero só fixen en España é porque precisaba traballar, porque empreguei o último ano de paro en acabar a tese e despois estaba canino e famento. Sabía que para moitos postos pois non precisaba ser un doutor e está sobrecualificado e xa nin che chaman, porque en España está mal visto cambiar de traballo. Aquí non, aquí en Reino Unido
Se che vas, danche as bendicións e xa está. De verdade que o meu xefe, cando me cambiei despois de 5 anos e quedaba o laboratorio un pouco collo cando me decidín irme, estaba moi contento e xa buscará outro e xa está. Pero en España, estar sobrecualificado xa implica que te chamen. Entón, iso fixeno eu tamén. Que máis? Teño unha un pouco... sí, unha para Ambroise. Preguntan por a empresa en sí, porque como os dedicáis desde metalurgia hasta textil, preguntan qué es lo que os da de comer realmente. ¿Qué es el principal income? Los sectores principales es transporte en general, ¿no? Con automoción en la cabeza, metal mecánico, energía, son los que más, ¿no? Pero sí que bueno, tenemos aquí ya con muy variopinta, ¿no? Tenemos, por ejemplo, algún proyecto europeo pues, que estuvo centrado en el fotovoltaico, otros en aplicaciones para sistemas para medicina, cómo fabricarlos, ¿no? La parte de procesos, ¿no? De fabricación de eso. Entonces, bueno, por eso mencionamos también los otros, ¿no? Porque es complicado encasillar en un sector concreto. Supongo que la diversificación es una parte importante de la empresa en cuanto a que nunca sabes qué sector es lo que te va a dar de comer en 5 años, aunque ahora mismo estés viviendo de uno en concreto bastante, nunca sabes qué es lo... Sobre todo no sabía que trabajáis también en medicina con aparatos. Está bien, es lógico, y últimamente, pues claro, están surgiendo cosas continuamente. Está bien. Tengo dos preguntas más, una es genérica y otra es un poco off topic, pero es para Bryce, me parece interesante, y que preguntan por cómo de potente está el sector audiovisual galego, porque claro, eu son galego, entón parece que dende fora, a miña moza é catalana, e sempre me está dicindo do que teñen aí na TV3, na televisión catalana e tal, parece que moitas cousas xa o fixo a TVG fai moito tempo e non hai tanta... Quero dicir, para ser pequeniños, eu creo que teñen bastante potencia. Eu non sei, quero a posición dun doutor. A ver, eu he de dicir que a miña investigación é máis relacionada no cinema. Entón, eu na televisión podo coñecer e controlar, pero máis controlo no cinema. En xeral no audiovisual sí que é certo que históricamente os profesionais galegos sempre foron moi ben reputados. O sea, temos que pensar que cando se forma a televisión española, a maioría de técnicos son galegos. E isto é unha verdade, o sea, é así. Por que? Pois porque por cuestións eran os mellor formados e son ao final os que marcharon ali, que logo volveron para montar a Televisión de Galicia e demais. Sí que é certo que, evidentemente, nesta crise que sigue sendo a de 2008, de nunca acabar, moitas empresas foron quedando polo camiño e como que en certa forma todo o traballo quedou en mans de, sigo falando de televisión, todo o traballo quedou en mans de moi poucas mans, non? Hai varias produtoras que teñen unha posición bastante potente, que sempre están moi vinculadas a TVG, ainda que sí que é certo que agora empezan a abrir un pouco máis as miras, non? Bambú sempre foi a máis coñecida, porque facía estas series como Hispania e demais, non? Grandes producións para Antena 3 ou así, pero logo agora temos series como Portocabo, que está facendo series como Hierro ou Rapa para Cero. Eso pola parte de televisión, entón. Logo, pola parte de cinema, sentindo moito polos que se ofendan, creo que en cinema Galicia vai anos luz por diante do resto do Estado español. O sea, dende o ano 2010 a calidade de cine de calidade e premiado que se estivo a facer é absolutamente increíble. O sea, temos que pensar que hai un cineasta que se chama Oliver Laxe que fixo 3 películas premiadas as 3 veces no Festival de Cannes, que é increíble, chegando ao punto de que no Festival de Cannes, que é como o culmen, non? Do cinema de autor, Thierry Fremont, o director, insiste en presentalo como un cineasta galego, porque se non o presento así, Pedro Almodóvar me riñe. O sea, isto dito por Thierry Fremont na última vez que estivo Oliver Laxe programado. Pero logo temos moitísimas, temos unha cantidade de producción que é unha verdadeira pasada, e é algo que fora valórase moitísimo, pero desde dentro, porque estamos moi obsesionados coa televisión galega,
non o valoramos tanto. Entón, potencialidade, moita, pero precariedade tamén, que non son o mesmo, pero ás veces van da man. Seguimos estando super precarios, temos que pensar tamén que son anos moi complicados e as axudas públicas diminuíron moitísimo, pero unha verdadeira pasada en cantidade, en diferentes líneas de axudas e en dotacións económicas. Pero bueno, quedemos co positivo, que é sacar peito de orgullo propio, e sí que hai un audiovisual potente, moi potente, e en cinema de verdade que considero que dos máis potentes de Europa. Si non hai unha produtora de cine, la Vaca Films, que é bastante coñecida por ali. Sí, Vaca, claro, Vaca fai máis un cinema máis como de blockbuster, non? De pelis de acción e demais que funcionan super ben nos cinemas, pero por eso digo que ao final non ten que ver, digamos, o lugar, ás veces nós creo que nos poñemos paus nas rodas antes de incluso facer algo, non ten que ver pois de onde este radicada a empresa, Vaca, ao final é unha empresa de Coruña, con despois a proxección que poda ter fora ou o éxito que poida ter. Pois moitas gracias por esta pregunta un pouco off topic, pero creo que era interesante. E a pregunta que me fixeron, que era un pouco para todos, incluído a Ambroise, para dar a súa opinión do punto de vista da empresa, pero máis ou menos xa respondeu, que é a importancia de poñer o doutor diante do teu nome. Vou contar a miña experiencia. O que pregunta é, basicamente, se o que todo o mundo din é que o que ti aprendes durante o doutoramento é o que che dá validez despois para, pois, obviamente, para seguir na academia, porque tens que ser doutor para ser un postdoc ou ser profesor, o que queiras, pero para saltar a empresa privada, o que aprendes no doutoramento é máis válido que o ter o doutor diante do teu nome. Sen embargo, ás veces sí que se ten importancia ese pequeno detalle. E a miña experiencia é, por exemplo, eu entrei na miña empresa como chamanse o meu posto de senior scientist, porque son doutoramentos, e son doutor. Xa contou Helena que certos grados están como exclusividade para xente que ten un doutoramento previo. E hai un rapaz que fixo a tese, que entrou cando a min, moito máis xoven que a min. Eu teño máis experiencia no laboratorio, pero el ten moita experiencia na parte molecular. Dame 1000 voltas na parte molecular. Meu problema é que, aínda que son biólogo molecular, eu fixen antes en patoloxía, en anatomía, estive facendo inmunohistoquímica, entón a parte molecular quedoume moi atrás, xa teño uns anos. Entón, claro, este rapaz sabe máis que a min deste campo, que en a empresa en que estou, de empresa de terapia xénica, é moi importante, e ten o meu mesmo rango, a pesar da súa falta de experiencia en xeral no laboratorio, pero nesas técnicas sabe un montón, pero foi scientist, o rango inferior, ata que non foi doutor. E estou por seguro que sabía exactamente o mesmo día antes de ser doutor que o día despois. Pero ese ser xa doutor en no que sexa, xa lle deu é como a maneira de negociar que tes coa empresa, se queres ascender, pois no meu caso, por exemplo, tamén no que estou, tes que demostrar que avanzaches en diferentes campos e, de feito, fixeches estudos. Entón, a pregunta é, canto importancia ten ese ser doutor para ese pulso para ascender na empresa ou adquirir un posto de traballo que quizáis, se non fores doutor, non terías? O primeiro en falar que... No sé, si queréis empiezo yo. Sí. A ver, en mi caso yo creo que sí que fue como un punto, ¿sabes? Pues eso, relevante, porque claro, tienes que pensar que yo no tenía ninguna experiencia laboral. Yo salía de la universidad directa a eso, en este caso a IMED. Y entonces, pues el hecho de tener la tesis y eso, ser doctora, pues sí que fue ese puntito de diferencia de, bueno, pues vamos a probar qué tal la chica. Entonces, sí, en mi caso me ayudó a entrar. Pero, por exemplo, no teu caso, tes o xefe diante, pero se por o motivo que sexa, non podes presentar a tese porque pasa calquera desgracia, non sei que, retrásase 6 meses, o posto de emprego está aí.
O serías igualmente a candidata A escollida? ver, es lo que estabas comentando tú también. Tienes toda esa experiencia de la tesis, o sea, de tu etapa doctoral. Entiendo que porque la defensa se retrase 6 meses no pasa nada, pero porque tienes toda esa experiencia, al final es que es lo más importante, pero es que toda esa experiencia que adquieres mientras haces tu tesis doctoral no la puedes adquirir de otra manera mejor. Ese es el camino y todas las capacidades y ese es el camino. Entonces, Sí, quizás no hubiese postulado si no había acabado también, en ese caso no lo sé. Pero sí, por completar ahí también, como trabajamos en el mismo sitio, ¿no? O sea, en nuestro caso no es una limitación para acceder a puestos. O sea, yo no soy doctor, por ejemplo, y sí que, bueno, pues... pero sí, por ejemplo, es cierto, ¿no? Que podría hacerlo en ciertos, no en todos, pero quizás en otros centros como el nuestro en otros países en Europa podría ser más limitación. Pero también esa sensibilización o ese contacto con esos otras instituciones fuera también quizás hace que también lo valoramos más aquí que otras empresas o entidades en España, ¿no? O sea, sí que lo valoramos, aunque no es un freno, digamos, interno a la progresión, ¿no? Bueno, sigo eu, entón. Claro, eu no meu caso é que como ao final traballo de autónomo e traballo asociado pois, a diferentes proxectos, non creo que sirva de nada poñer o doutor antes do nome. Tamén é algo que, si teño que ser totalmente sincero, dame un pouco de repelús. De feito, firmar como... O sea, eu tuve na carreira, no primeiro ano, ademais, un profesor que asinaba como profesor doctor Don, e eu sempre decía, bueno, que Don somos todos, o sea, pareceme unha gilipollez, falando en plata, poñer o Don, sabes? Xa vas a poñer profesor doctor, vale, ok, supoño que cada un cos seus traumas. Entón, eu no meu caso non creo que fose a facer ninguna diferencia, tampouco creo que o que dicía antes, que rematar a tese tuvera cambiado nada, porque sí que creo que é un pouco o camiño que tiven que fixen o que despois abriu pois, determinadas portas ou me situou nun lugar determinado. Sí que é certo que creo que ser un doutor en cinema galego pon en min como pois, unha reputación que decía antes, non? Ou como un posto, un peso que pois quizáis non tería se non tuvese ese doutoramento. Probablemente tería chegado quizáis aos mesmos lugares, pero quizáis pois igual tería que ter loitado máis ou igual pois estaría non máis en dúbida, pero quizáis unha posición máis insegura. Eu o doutora o poño despois, non antes, pero só no LinkedIn. No resto non me gusta, pareceme creepy que a xente me diga o doutor. Pero sí, é verdade, considero que durante o doutorado aprendi moito, que ter ese libriño aí na estantería pois é como os arquitectos que traballan nos fines de semana en todos os proxectos para poñelos todos xuntos e enseñalo na súa página web, pois é o mesmo, é un conxunto de papers, todos con un sentido, todos xuntos, é unha boa carta de presentación para alguén. Eu creo que estar a punto de acabalo ou telo acabado non importa, pero sí que é verdade, por exemplo, na empresa na que estou agora hai algúns que son junior scientist que non lles deron a posición de scientist porque non teñan acabado o doutorado nese momento. Unha vez que acabaron, pois poden darlle esa posición, pero sí que son estrictos con eso. Pero supongo que ao final eu sempre pensei que en España se tiña máis titulitis que en outros países, pero pode ser que a titulitis sea unha cousa, unha pandemia. Pode ser. Pois esta era a última pregunta. A verdade é que teño que darvos as gracias por esas charlas, foron moi interesantes.
Estáse grabando aí isto. Probablemente colguemos esta charla xunto coa anterior. A primeira non chegamos a tempo a conseguir o permiso de todos os falantes, pero esta sí. Poñeremos na nosa web para quen queira ver. O meu máis sentido agradecimento para vos, porque recordamos aos asistentes que están a falar aquí da súa propia experiencia for free, porque que non pagamos a ninguén. Así que, de verdade, que moitísimas gracias por compartir aquí as vosas experiencias, foi moi interesante. Esta é a última das xornadas, non sei se o repetiremos, probablemente en función do feedback que dé a xente, se é así no futuro. Moitísimas gracias por estar aquí, foi moi interesante, de verdade. Moitas grazas. Muchas gracias a ti. Pois moitas gracias e ata loguiño. Chao. Chao, Chao. chao.